Si, compañeira, 2 meses dende que faleceu a súa nai e o nicho, pois xa o estades a ver, segue sen lápida. Temos por aquí a María Elena, ela pois todavía emocionase moito ao recordar a súa nai e prefire que non lle enfoquemos a cara. María Elena, moi bo día por atendernos, grazas por atendernos. Xa de por si perder a unha nai é duro, e se por riba, pois te atopas con estas trabas burocráticas todavía moito máis, non? Pues sí. Además, cuando te han prometido, llevan 3 fines de semana diciendo que está puesta, que queda colocada, y no sabemos nada. De Madrid nos llaman, Santa Lucía, pésimo. No puedo hablar bien de Santa Lucía, te lo prometo. Claro, porque a túa nai estaba a pagar todos os meses pois un seguro de Desde el año deceso. 61, 62, creo. Ya. Un seguro de decesos que precisamente se contrata para que cando chega ese momento tan duro, pois a familia poda estar máis tranquila. Sí, exacto. De hecho, mi madre no cogió cosas que le vienen en la póliza porque no hicieron falta, pero tampoco han hablado. Bueno, el abogado que lleva eso también, o sea, nos ha dicho un precio, nos ha cobrado otro, no entendemos nada. Claro, porque estamos falando, María Elena, de algo tan básico como a lápida, non estades tampouco pedindo nada grande. Viendo que se le van a poner unas flores a su sitio y llevamos 3 semanas. Yo vengo aquí todos los días a ver a mi madre. Claro, te atopas con que non tes nin onde poñerlle unhas flores. Y viene, mira, el 28 es su cumpleaños y veo que no va a estar puesta. Y me han prometido hace 3 semanas que estaba puesto. Claro, é a única resposta que vos dan, non? Que van a ir a poñela, pero aquí sigue 2 meses despois. Exacto, y mi hermano estuvo llamando, habló con Santa Lucía y bueno, no hace ni 3 días que le llamaron para decirle dónde estaba su madre enterrada. Que eso es mucho dolor para mi hermano, para mí, para mi padre, para mis hijos, nietos, bisnietos, para todos sus hermanos. Claro, non entendedes como poden pasar xa 2 meses e isto seguir así, non? Vergonzoso, me parece. Pois moito ánimo, María Elena, agardamos que pronto podas ter esa lápida posta e, compañeiros, pois poder ter un lugar onde poder poñerlle pois dignamente unhas flores a súa nai. Pois, sen dúbida, non lóxica esa tristeza que ten esta muller, María Elena. Claro, nese trance é moi importante ter claro, Bernardo, que é o que cubre o seguro de decesos, non? Claro, porque están deseñados para cubrir gran parte dos trámites, non? Dos papeleos, cando alguén falece. O prezo dun seguro de decesos básico en España rolda entre os 30 e os 60 euros ao mes, segundo a compañía e a idade do asegurado, pero polo xeral adoita incluir o traslado do corpo, dende o lugar do falecemento ata o tanatorio ou cemiterio, o velorio e servizos no tanatorio, o enterro ou incineración e tamén trámites administrativos como certificacións, xestións legais ou comunicacións con organismos. Pero hai cousas que normalmente non inclúe e que hai que pagar a parte, entre elas a lápida ou epitafio no nicho ou no panteón, ou extras opcionais como coches fúnebres de luxo, flores especiais ou recordos especiais. Por iso, se queremos que todo estea pechado, hai que revisar exactamente que inclúe a nosa póliza e, sobre todo, se cobre a lápida. Así evitamos sorpresas, que neste caso sí estaba incluída, nun momento que xa de por sí é moi difícil. Bueno, pois convén ter claras estas cuestións por se nos atopamos nunha situación similar a que estaba esta muller en Pontevedra.